Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Javier Tobrís, primeiro tenente alcalde do Concello de Vilanova de Arousa, pero en este caso convocamos como deputado provincial en primeira persona. Moi boa noite, benvido, señor Tobrís, como estamos? Moi boa noite, gracias pola invitación. Bueno, a modo breve, 3 ou 4 preguntiñas así, que tal pasou o verán vostede a nivel particular? Ben, con moito traballo, pero a verdade é que ben. Bueno, si tuvera que definir polo menos a comarca que a nos toca, ou as comarcas que nos tocan dende o punto de vista turístico, como representante da Diputación de Pontevedra, como a definiría? Como nos definiría para venderlle aos chinos ou aos de Ribeira? A verdade é que para min é moi fácil vender o que é a comarca do Salnés sobre a provincia de Pontevedra, non? Vivimos no paraíso. Eu cando recientemente estaban con uns peregrinos que estaban que tiven a sorte de estar no mosteiro da Armenteira, eran de Badajoz, de Zaragoza, preguntille que tal lle parecía a nosa zona, o noso contorno, e a definición é clara: vivís en el paraíso. Nos vivimos no paraíso, temos todo, temos gastronomía, temos playa, temos interior, que este ano foi, como ben sabedes, a campaña que tantos premios tuvo a nivel internacional de Cande Volves. Temos un tempo suave, que non é como en outros sitios que estamos a 33 grados, despois pola noite é unha temperatura suave que se pode perfectamente descansar. A verdade é que eu non topo ningún sitio onde vou por aí que sexa mellor que o Salnés, que a provincia de Pontevedra, que Galicia. Estou convencido, para min é así, que vivimos nun paraíso. Como responsable político, tanto a nivel provincial como municipal, cando paran os veciños, sea en Vilanova ou sea en Pontevedra, reclaman ou aplauden? Mais aplauden que reclaman, Sí, que hai do meu, que hai que facer. Bueno, a xente... Algo tamén, non? A xente ten que reclamar, pero vamos a ver, a xente hai que... Eu creo que os veciños son consecuentes, non? Hai moitos servicios feitos, pero queda moito por facer, non? Pero a xente tamén é super respetuosa e sabe realmente que todo o traballo que se está facendo, que todo leva o seu tempo, non? A veces tamén as administracións, todos os trámites burocráticos a veces tamén son engorrosos, levan máis tempo, sinceramente, que o que debía. A provincia de Pontevedra é, do noroeste de España, non só do norte, sino do noroeste de España, é a provincia máis turística de todo o noroeste de España. Pero a recepción de turistas que dá moito carto e moito benestar e moito moe, moita economía, tamén exige calidad de servicios, non? Hai que axustar todo. Non, vamos a ver, eu creo que a provincia de Pontevedra e a comarca do Salnés, os servicios, eu creo que están suficientemente dimensionados por número de turistas que tal. Eu sempre poño o exemplo, que, por exemplo, a comarca do Salnés ten 60.000 camas e as 7 primeiras cidades galegas teñen 58.000. É dicir, está claro que a comarca do Salnés e a provincia de Pontevedra, as Rías Baixas, o destino Rías Baixas, é o dos máis potentes do norte de España. E, bueno, é dicir, que pasa? Que se pode tensionar un pouco o tema do tráfico, quizá, neses 20 días, nese mes, sobre todo as fin de semana, o retorno das praias, que sí que somos consecuencias, temos que ser consecuentes de que si que hai algún problema puntual, sobre todo o fin de semana de retorno de praias, pero, bueno, despois o tema de plazas hoteleras, o tema de restaurantes, o tema de servicios, eu creo que somos un destino con servicios moi bons. Este fin de semana a Mancomunidade do Salnés celebraba un acto de promoción turística en Madrid coa delegación china e coa embaixada china. O Partido Socialista e os alcaldes socialistas da Mancomunidade do Salnés critican esa actuación porque parece ser que non foron informados e que ademais critican un viaxe feito por dous membros da Mancomunidade a China. Que ten que decir vostede como membro tamén da Mancomunidade? Eu creo que o presidente máis o xerente foran a un acto a Madrid con unha delegación china. Eu creo que China é un destino turístico que é atractivo para España, para Galicia, como non, para a comarca do Salnés. É un destino que interesa e, a verdade é que eu dou os parabéns tanto ao presidente como, ao fin e ao cabo, buscar alternativas e posicionar o noso produto lá onde sea en China, sexa en Francia, sexa en Irlanda ou sexa en Miami. É dicir, o que hai que posicionarnos. Non entendo as críticas
ao presidente por ir a Madrid a reunirse con unha delegación china que pode ser potencialmente clientes para a comarca dos Salnés. Non é a primeira vez que venen os chinos aquí ou doutros países. A verdade é que o traballo do presidente da Mancomunidade está sendo espectacular. E, bueno, todo o que sexa redundar no que veñan visitantes, que mellorar a calidad de vida, pero sobre todo mellorar tamén a riqueza, non, da comarca dos Salnés. Pero ao fin e ao cabo crea riqueza, queda postos de traballo, non só buscar turoperadores, sino os hoteles hai que enchelos, os restaurantes hai que enchelos. E, bueno, creo que a Mancomunidade, co seu presidente David Castro frente, está facendo unha gran labor. Sobre todo hai que buscar a desestacionalización do turismo, no? Ir máis alá, no? Eu sei que está traballando en temas como o turismo, que é fundamental o tema de conxuntar o que é a gastronomía co turismo, o viño. Temos unha denominación de origen que lle leva ao noso destino, Rías Baixas, que é unha potencia ahora mesmo. O viño albariño, pois ahora mesmo xuntamos o que somos produtores de marisco, temos un ouro amarelo como é o viño albariño, é dicir, estáse traballando, non? Estáse dando pasos para conxuntar. As bodegas ahora mesmo xa están todas indo hacia o turismo, non? Pois no verán hai moita xente, pero depois ir noutras meses do ano para, bueno, pois para implementar, non? E que a actividade continúe. Hai un problema na comarca, bueno, eu creo que en toda Galicia, pero principalmente na comarca que se dou na pasada noite, donde 6 coches atropellaron a 5 xabaríns, pero a cuestión, afortunadamente, non hai desgracias humanas, pero este é un problema. Isto foi na zona de Anoalla, cerca da Lanzada, da praia da Lanzada, no concello de Sanxenxo, pero estes animais, bueno, circulan por toda a comarca, por calquer sitio, e, bueno, non sei que medidas se poden tomar desde os concellos, desde a Diputación e dende a Xunta de Galicia, que, bueno, que isto pode ser un risco alto. Sí, a verdade é que está sendo xa un problema, porque ao final vas circulando ti, ou a tua familia neste caso, afortunadamente non houve ninguna solo graves daños materiales, pero pode ser que cunha familia e que haiga un problema, non? Creo que hai un problema que está sendo importante no tema do xabarín, e creo que hai que tomar medidas, porque isto, sinceramente, cada vez vai a máis, non? Bueno, non sei como, pero hai que regular, porque estamos vendo que é un problema que cada vez vai a máis. Hai moita población. Hai moita población. Habrá que controlar esas poblacións. Habrá que controlar, ou de alguna maneira, ou facer medidas controladas, non, bueno, pero sí que é un problema que estamos tendo xa queixas neses centros. Falaba vostede antes do viño, entramos xa na Diputación, pero falaba antes do viño bueno, casi todo este mes, ou principalmente os fins de semana, hai unha festa do viño en Vilagarcía de Arousa, chamada Castes, onde, bueno, pois as pequenas bodegas principalmente teñen protagonismo e, bueno, un 40% de bodegas foráneas e tal, pero que poñen en valor precisamente esa economía, esa gastronomía, porque o viño vai unida á gastronomía, non se toma un viño un solo, non? Se toma un viño e unha tapa. Bueno, a importancia que ten isto, e tamén, dende o punto de vista xa entrando na Diputación, cal é o esforzo que fai a Diputación para potenciar os sectores primarios, digamos, que non só o mar, sino que a horta, o viño e a, bueno, pois a gandeiría. Si nos, vamos a ver, desde a Diputación de Pontevedra sí que temos liñas, non? Temos liñas desde para as cofradías, para axudar o tema das bodegas, desde compra de maquinaria, e pois temos a promoción, non? Estiven presente na presentación de Castes o venres pasado. A Diputación de Pontevedra ten que estar a axudar pois na promoción dos nosos produtos, non? A verdade é que nós temos 61 concellos na provincia de Pontevedra, e todos os concellos temos pois unha festa característica, é dicir, a festa do marisco, do globe, en Bandeira, é dicir, a langosta, é dicir, o mexillón, é dicir, o albariño, é dicir, todos os concellos, e os 61 concellos temos unha mínimo, pero temos máis festas gastronómicas. Como a Diputación non vai a estar presente aí axudando e apoiando este tipo de iniciativas tan importantes, non? E para o agro, unha das grandes fortalezas, dos grandes centros de investigación é a Estación Fitopatolóxica de Oureiro, non? E os servicios que ven prestando desde esta instalación que, bueno, xa fai moitos anos, pero que presta moitísimos servicios. Me gustaría que fixera unha pequena semblanza dos servicios e da importancia que ten esta estación,
e entramos de cheo no que son os orzamentos e as líneas da Diputación. A verdade é que eu son o responsable da estación fitopatolóxica de Areiro, e Areiro, sinceramente, creo que é a gran desconocida en xeral. Eu invito, porque máis temos abertos o plazo de poder solicitar unha visita para unha asociación, para un colectivo, para unha persona a visitar o que é a estación fitopatolóxica de Areiro. Somos un referente, a estación de Areiro, un referente mundial. Estamos colaborando en proxectos de investigación con moitísimos países, non? É dicir, hoxe por hoxe, pois, nadie se imagina todos os temas de ganadería, todos os temas de agricultura, veñen facer as analíticas, aí estamos contando o tema de asesorando, o sea, todo o ben a prol de mellorar a nosa agricultura, pero Areiro ten un laboratorio que é punteiro, é dicir, a estación é un referente en materia de investigación, e, pois, aparte disso, ten a Camelia, non? A Camelia, ahora mismo, pois, hoxe, por exemplo, estuve reunido con varias persoas que queren, pois, algún chef que quere facer unha planta de té para meter na súa carta, é dicir, o tema do té é, sobre todo, para o medio rural, é unha fonte de emprendemento, unha riqueza enorme, non? É dicir, estamos traballando para que ao redor de todo o que é a camelia, o tema do té, os aceites, que ten unha gran labor cosmética. Nos temos firmados un convenio con o Mosteiro da Armentera, en que eles nos traen o produto e nos, a cambio, o aceite que ten unhas propiedades para tipo cosmética. O presidente máis que estuvemos en Xapón, tamén o usan para comer o aceite de camelia como para condimento, para comida. A verdade é que o que é, como ben decía Carmen Salinero, a camelia como o porco, aproveitase todo, non? E aquí é igual, é dicir, todo se aproveita, é dicir, aparte son a flor que aquí nas Rías Baixas topou un sitio donde florecer e donde topou un sitio moi... Se está mellor aquí que en Xapón. Si, estou seguro, vamos. Bueno, veo de Xapón, a camelia originaria de Xapón, e Carmen Salinero non só é unha investigadora da estación fitopatolóxica, sino que ademais é a presidenta da Asociación Internacional da Camelia, vale? Donde, lógicamente, os xaponeses son líderes en moitas cousas e tamén na camelia, pero estamos aí. Estamos aí, vamos a xogar o partido. Mas estamos con un proxecto ahora mismo con Xapón que pode ser moi interesante. Bueno, pois lle fixen este tema porque, lógicamente, vostede é o responsable desta área da Estación Fitopatolóxica de Oreiro, pero tamén é Javier Tourís, é deputado de Acción Comunitaria, Equipamentos Públicos e Fondos Europeos. E isto parece que é pouco, non? Pero isto canto é? Isto é moito. É moito, moito. É moito. Diputación de Pontevedra, 239 millóns para o ano próximo, o ano 26. Desgráneme isto principalmente na parte que lle toca. Voulle desgranar así por riba. Estes son os investimentos máis altos da historia da Diputación, pero creo que queda en claro que de cada 3 euros deste presuposto que se aprobou o día 7, ainda non unha semana, o venres pasado, na Diputación, vai para os concellos. De cada 3 euros. 33%. 128 millóns de euros este ano van destinados en plans pos concellos da provincia de Pontevedra. Vai ser o plan provincia máis alto da historia da Diputación, con 50 millóns de euros. 50 millóns de euros para os 59 concellos da provincia de Pontevedra, porque aquí non entra nin Vigo nin Pontevedra, son 59 concellos nos que podrán facer os seus proxectos, as súas obras, nas que teñen totalmente autonomía local, decide o alcalde, a corporación, que obras e que servicios pon en marcha para pagar facturas, outra línea, ou para crear emprego. É dicir, son 3 líneas fundamentales. Pagar facturas, esas obras que consideran o concello que son boas por os seus veciños, e despois o de emprego, que tamén é unha parte importante. Despois temos un plan extra de 35 millóns de euros. Un plan extra que se lle dou a todos os concellos da provincia de Pontevedra, menor de 50.000. Estamos sacando Pontevedra e Vigo como na anterior. E a verdade é que hai cousas que non se entenden, non? Un plan extra que se lle dá a todos os concellos da provincia de Pontevedra, a todos, de todos os partidos, para que fagan esa obra estratégica, esa humanización, ese parque, ese campo de fútbol,
ese pabellón, ese auditorio, esa obra estratégica para mellorar a calidade de vida dos seus veciños. Van de 5.000, 500.000, 700.000, 900.000 e 1.100.000, depende do número de habitantes, non? É dicir, ese 900.000, ese 700.000 que son financiados pola Diputación para esa obra. Con autonomía para que decida o Concello. Con autonomía para presentar o proxecto que estuvo o plazo aberto, rematou fai uns días, para presentar este proxecto que eles consideren que é bo para o seu Concello. E topámonos no pleno da modificación puntual como o PSOE da provincia de Pontevedra, o PSOE provincial, votou en contra incomprensiblemente de dotar aos veciños da provincia de Pontevedra, veciñas de provincia de Pontevedra, de os recursos tanto dun plan de infraestructuras deportivas de 8 millóns de euros, que agora vou con el, e un plan extra de 35 millóns. Votaron en contra de facer unha modificación puntual, presupostaria, para dotar de cartos a eses dous plans. Incomprensiblemente nadie entende como o PSOE vota en contra de dotar. Eles querían que se mellorara pois as cidades, Vigo e Pontevedra. As diputacións están para axudar aos pequenos e medianos concellos, está para axudar a todos os veciños e veciñas da provincia de Pontevedra, non só aos poucos, sino a todos. Sempre se dice, e sempre foi debate, que a Diputación arrima máis hacia un lado dun color que de outro. En este caso, vostede que dice? Home, os datos están aí. Plan extra para todos os concellos da provincia de Pontevedra. O plan de infraestructuras deportivas. O primer plan de infraestructuras deportivas foi o minuto 1 de que entramos, fixos o primer plan de infraestructuras deportivas, 4 millóns de euros. Ora doblouse a 8 millóns de euros. Lineal para todos os concellos. Todos os concellos teñen un plan de infraestructuras deportivas, sea do color que sea. Esta é a Diputación máis municipalista da historia. Esta é a Diputación dos concellos. É a Diputación presidida por Luís López, é a Diputación que lle dá máis recursos aos concellos da historia. Nadie pode poñer iso en dúbida, porque esa é a realidade. O plan extra, 35 millóns para todos os concellos. Plan de infraestructura deportiva, 8 millóns para todos os concellos. 50 millóns do plan máis provincia para todos os concellos. Con autonomía total. Luís López é o presidente que máis cartos mete aos concellos da provincia de Pontevedra da historia. Faga un repaso, un pequeno resumen polas tres comarcas que nos afectan, que son o Salnés, o Sar, bueno, o Sar non porque o Sar é da provincia da Coruña, pero digamos Caldas, vale? A comarca de Caldas e a comarca de Pontevedra. A nivel deportivo, que se está facendo ou onde se está facendo? Me da igual que sea Vila García, que... Sí. A nivel deportivo, os pequenos concellos o que teñen unha gran necesidade para cambiar eses tapetes que tiñamos, non? Pois hai moitísimo, no plan de infraestructuras deportivas, a maioría son campos de fútbol, pabellóns, pero bueno, os campos de fútbol ahora mesmo estamos todos cambiando os tapetes, porque xa son tapetes da época do anterior presidente popular, como foi Rafa Luzán, que se fixeron moitísimos campos de fútbol, e agora tocan, pois aos 12, 15, 18 anos, topan cambiar esos tapetes, e bueno, todo o mundo, prácticamente, eses son as grandes necesidades. Pois hai pabellóns, hai pistas de pádel, pero bueno, unha parte importante son cambiar os campos de todos os colores, falamos de todos os colores dos concellos. De todos os concellos. O plan de infraestructuras deportivas é para todos os concellos, sexa do cor que sexa. Esta é a Diputación dos concellos, non é a Diputación que é sectaria nun concello ou noutro. Sí, porque eso vostedes teñense queixado, non? Home, claro. Na anterior legislatura, nos últimos 8 anos, non eran os plans para todos os concellos. Eran para uns poucos. Acción comunitaria. Digamos que orzamento máis ou menos ten e que plans conleva este apartado ou este departamento? Ben, a verdade é que desde que cando chegou Luís López á Diputación, pois nos últimos 8 anos que tuveron o PSOE máis o Bloque, habían sacado calquer tipo de axudo que era asociacionismo, o tecido asociativa da provincia de Pontevedra. A Asociación de Mulleres Rurais, de Veciños, Comunidades de Aguas, non había ningún tipo de axuda. Unha vez que tomou posesión Luís López, pois puxo en marcha o Plan Provincia Comunitaria, unha delegación de acción comunitaria que me encargou a min, no primeiro ano puxose 3 millóns de euros para facer dous plans. Un plan máis aqua que son para as comunidades de usuarios de agua, pois dúas líneas, unhas para equipamento e outra para obras, non? Pois para cambiar a tubaxe, para mellorar o depósito, para comprar o clorímetro, para facer unha obra do tellado, o sea, calquer tipo de obra importante, non? Iso
e depois dotar de equipamento, pues, mesas, sillas, equipamentos informáticos, é dicir, hai Para dúas. os centros culturais, non? Non, eso é só para máis Aqua. Para máis Aqua. E despois vale. vamos ao plan provincia comunitaria, que son para a Asociación de Mulleres Rurais e para asociacións de veciños. Aí hai dúas líneas, unha que para equipamento, mesas, sillas, gimnasios que se fixeron, é dicir, cociñas, dotamos de material para gimnasia, e despois obras. Pois un baño, un tellado, cambio de ventanas, o sea, hai dúas líneas distintas. E a verdade é que este ano vamos resolveras este venres, este ano dobráronse a 5 millóns de euros, vamos a dotar de máis de 8 millóns de euros o tecido asociativo da provincia de Pontevedra e chegar a preto de 1000 asociacións. Estamos falando pois de que as subvencións son entre 6.000 e 10.000 euros para dotar dese material, porque a verdade é que as asociacións estaban abandonadas para querer facer as súas actividades ou iban aos socios a pagar ou senón non podían facer, o estamos revitalizando. A verdade é que eu estou encantado cando chego, por exemplo, un día chegaba a unha parroquia de Larín e compraron un televisor grandísimo e ora úsano, pois, o fin de semana poñenlle pelis para os nenos, non é que pechar o bar ali na parroquia, poñen os partidos de fútbol e ao final é un centro social que invita, pois, a convivir, a xuntarse a xente. A verdade é que cando vou por aí que tiña sorte de recorrer todos os concellos con estes dous plans, pois a verdade é que era unha necesidade moi grande, non? Están me dicindo cando salen, este venres o primeiro plan de comunidades de veciños máis de aguas, o de aguas sala para a semana que ven, este venres sale o de mulleres rurais e máis o da asociación de veciños. Bueno, pero con independencia que estén salindo ou non salindo, digamos que aquí sí se vai a axudar, digamos que a recuperar un pouco a vida nas aldeas e a poñelas un pouquiño en valor tamén, non? Porque as aldeas necesitan das traídas de agua, da renovación das traídas de agua, hai perda de poboación, hai falta de investimentos neste tipo de servicios, e aquí sí é importante que eso, a mellor o Concello non é capaz de cubrirlos, todas as necesidades que ten, e que para iso está a Diputación, que, digamos, que ten que facer eses servicios, esas coberturas, non? Entón, isto sí parece, e... Sí, perdona, eu, por exemplo, en concellos como a Estrada, a Larín, que teñen a sorte, eu cando vou teño que recorrer todo o día entre 9 e 10 asociacións, e ves como no interior sí que, pois, carecían daqueles dotalos daqueles material para facer as súas actividades cotidianas. Únense, é dicir, quedan o local precioso, sala de reunión, sala de cursos, sala de actividades, e ao fin e ao cabo, a verdade é que sí que a mellor é o único bar que teñen, o único local donde se poden reunir a xente, pois a xente maior, é verdade que fan moitas actividades. Isto o que hai que unificar, pero sobre todo revitalizar o que é o noso rural. E despois, perdona, rematando xa, este ano puxemos en marcha o Novacua. Novacua somos a primeira Diputación de España que pon en marcha este servicio. As asociacións de comunidades de usuarios de agua, cando tes que legalizar, volver a legalizar ou non tes ninguna, dar de alta unha comunidade de usuarios é carísimo. É caro, estamos falando de entre 4 e 5.000 euros. A Diputación de Pontevedra é a única que vai pagar gasto corriente. Xa se resolveu. Entre 4.000 e 6.000 euros é o que costa poñer en marcha. Porque a documentación é complicada. A documentación, o proxecto, os gastos, as analíticas primeiras son costosísimas, e a Diputación de Pontevedra é a primeira Diputación de España que vai a regularización das traídas. Efectivamente. Vai a cubrir o gasto corriente de poñer en marcha esa regularización. E aquí entra tamén proxectos como que, por exemplo, Vilanova de Arousa presenta un proxecto para, digamos que o Centro de Talasoterapia do Terrón, e ten axudas da Diputación? No, o Centro de Talasoterapia do Terrón ten unha axuda do Plan Extra. Do Plan Extra. O Plan Extra, que son este ano, pois, o Concello pideu o Plan Extra para o Centro de Talasoterapia, que é un conxuntamento vai financiar a Diputación que a Xunta de Galicia. En que vai consistir un poquinho ese plan? Bueno, ese centro, perdón. A verdade é que vai ser un centro de referencia, o Centro de Talasoterapia, vai ser captar agua do mar, e a verdade é que vai ser un centro referente en Galicia, e a verdade é que estamos moi contentos. Para veciños e turistas? Para todo o mundo. E a verdade é que estamos moi contentos porque xa, como ben dicía, esta semana o alcalde xa está en licitación ao Vaso, a primeira fase, e ora entra a segunda, que son 1.800.000, que está financiado ao 50% Diputación e Xunta de Galicia. Que hai cando se fala moito de, a transición verde e a renovables, que hai para todas estas enerxías e novas enerxías e novos equipamentos para que
Hai algunhas iniciativas que incluso comunidades de veciños están tratando de poñer en marcha algún proxecto isto, pero é bastante costoso e leva moito investimento inicial, non? Que hai por aquí, de que xeito está traballando a Diputación, señor Touriz? Sí, tamén alevou eso, é esa oficina de transformación comunitaria, somos das poucas diputacións que teñen esta oficina e son para axudar a montar comunidades enerxéticas. De feito, este mércores mañán temos charla no Grove, mas en Vilanova, o sea, invitar a todo o mundo se quere vir mañán ás 6 no Grove e ás 8 en Vilanova. Pois a verdade é que temos unha oficina na Diputación que está no polígono de Barromeis, na que aos 59 concellos menores de 50.000 habitantes lle fai un estudio gratuito, totalmente gratuito, donde como é montar unha comunidade energética, non? O concello só nos ten que decir as cubertas ou a ubicación que eles consideran oportuno, e o estudio financia ao 100% a Diputación de Pontevedra. Vamos a ver, hai unha resistencia ao cambio, estás empezando, isto ainda é lento, porque, bueno, todo o mundo quere saber, as preguntas grandes que nos vemos en cada charla é quanto me cuesta e quanto vou ahorrar, eso que quere saber todo o mundo. A verdade é que as baterías son caras, ainda que é certo que están empezando a baixar o precio das baterías, pero, bueno, si que poñen de acordo as persoas, e despois de quen é a cuberta, hai temas burocráticos que ainda se están salvando, pero bueno, hai que dar pasos, e a Diputación de Pontevedra está dando os primeiros pasos. E depois sí que tamén é verdade, no máis renovables conseguimos unha subvención que foi das máis puntuadas a nivel España, en Bruselas recentemente puxéronos como un dos proxectos sostibles, conseguimos unha subvención de Europa de 4,2 millóns de euros para colocar 38 plantas fotovoltaicas de 99, de 100 kilovatios en 38 concellos de reto demográfica da provincia de Pontevedra. 38 concellos. Van a edificios públicos, o sea, pabellóns... Isto van pos concellos. Unha planta de 99,9, de 100 kilovatios nos 38 concellos da provincia de Pontevedra, pero vai con 50 de batería, que este é a novedade. É un 10% da produción desa enerxía que desa planta fotovoltaica ten que ir para familias vulnerables. Perdón. Eso ten, aparte, unha labor social. Dunha parte, un aforro para ese campo de fútbol, para ese pabellón, para esas dependencias municipais, e, por outra parte, tamén para a sociedade máis vulnerable, que ten o bono social, mas xa están identificados co bono social, un 10% ten que ir obrigatoriamente para cubrir as necesidades dos veciños en cada un dos 38 concellos. A verdade que é un proxecto moi ambicioso, xa remataron os proxectos, vamos a sacar a licitación agora, e queremos que a principio de ano xa sea unha realidade. E nós temos, e dependemos moito, e ademais temos moita sorte de estar pegados ao norte de Portugal. A cooperación transfronteiriza como se contempla desde a Diputación, con axudas ou con proxectos? Pois a verdade é que estamos colaborando moitísimo. Estamos con varios proxectos, incluso un de sendas para unir España e Portugal. A relación é moi fluida. Ahora mesmo debemos estar participando en 5 proxectos. Hai algún que está a punto de sair. E, a relación é espectacular. E, é que non queda outra que a verdade colaborar e unirnos, porque, eu tuve a sorte de participar xa en un par de xornadas e a colaboración é máxima. Con estos presupuestos, con estos orzamentos e con estos proxectos, o ano 26 vai ser un ano que vai marcar un antes e un despois dentro da provincia de Pontevedra, a nivel de moitos servicios ou equipamentos? Eu creo que o ano 26 vai ser un ano no que os concellos den ese salto con esta cantidade de inversións, van ser 2 plans extras, vai ser o plan máis provincia, vai ser o plan máis alto de infraestructuras deportivas. A verdade é que os recursos económicos que vai a chegar á Diputación de Pontevedra van ser uns recursos importantes que se van a redundar non só xa na calidade de vida dos veciños de Pontevedra, sino que vai crear riqueza, van crear empresas que teñen que facer esas obras, vai crear empleo, o sea, hai que conxuntar unha serie de para mellorar a calidade de vida, pero sobre todo para crear riqueza na provincia de Pontevedra. Para eso estamos. Señor Touriz, foxe noso tempo, pero ten menos dun minuto para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntín como resumen desta charla, desta entrevista no día de hoxe, na noite de San Martiño. Pois nada, eu desde a Diputación de Pontevedra o que quero deixar ben claro é que desde que entrou o presidente Luís López, esta é a Diputación que máis cartos vai investir nos concellos
da provincia de Pontevedra e, sobre todo, para mellorar a calidade de vida dos veciños e das veciñas da provincia de Pontevedra. Foi un placer contar con vostede nesta edición. O placer foi o meu. Moitísimas gracias. Emprazámonos a unha vindeira ocasión e Cando que nos veña a contar moitos destes proxectos cando xa estén en marcha ou executados, de acordo? Moitas gracias. Moitas gracias, moi boa noite. Nos vamos a publicidade e da man dos copatrocinadores volvemos e recibimos a primeira alcaldesa do Concello de Ribeira, María San Pedro. Leva un mesiño neste cargo. Non me perdan, se la dentro desta tilla hasta ahora mismo.